Aprendemos aquí nesta mañá xa xogando, vos ademais nese concurso da ciberseguridade no cole, tamén aprendimos da importancia de estar protegidos no mundo digital a través do teatro con esa obra da ESAD e agora imos a chegarnos á ciberseguridade, pero a través do humor. Por eso vos digo que tedes que estar atentos porque senón non ides entender ou non ides pillar nada do que nos conten a continuación. Imos a facer a través dun monólogo cun dos nomes que seguro coñecedes todos e todas as que estades aquí. Ciberseguridade a través do humor. A mí dame bastante curiosidade isto, así que vou escoitar con moitas ganas o que nos conta David Zamor, que xa está aquí con nós. Non sei se pasa ou espera. O teu. ¡Hola! ¡Hola! ¡Vamos! Veña, que tens ganas de movervos, eso é, brazos, brazos. Música boa, que tal, Alex? Ven. Berrade, berrade, ahora podes berrar. Vale, gracias. Sei que che gusta a canción, pero podela quitar, gracias. Bueno, bons días a todos. Que tal estades pasando? Estades aprendendo mogollón, verdad? Mentirosos. Vos por perder unha mañá de clase, contádenos estar na escola, facedes o que sea, verdad? Xa me parecía, pero mira, levades toda a mañá aquí, é verdad, escoitando cousas interesantísimas, pero xa estades un pouco cansados. Eu non son maestro ni nada, eu son artista, eu vivo de aplauso, e eu vexo aquí hai xente, cando entrei eu, aplaudeu regulín, vale? Tirando a mal, o sea, un 4,5 en aplauso. Entonces, hoxe vades a... Non, vámoslo facer ben. Vades a aprender unha cousa importante que cando vaiades actos e tal, aplaudir ben. Isto xa é unha cousa que vades levar vos para sempre. E vamos enseñar dous tipos de aplausos, vale? Hai un aplauso inicial, que é un aplauso enérxico, que é o de chegada, que é o clásico de toda a vida. Probámoslo, se sería de empezar, va? Probade. Vale. Suficiente. Non se cansar que ainda queda un rato. Pero despois hai un segundo aplauso, que é un aplauso máis íntimo, é un aplauso máis pa vos, é un aplauso como quero que salga pero non quero molestar. Non sei se entendedes. Ese aplauso como cando vades a casa dun amigo por primeira vez e poñen vos moito de comer e vos non vos queredes levantar porque non é a vosa casa, pero hai un peidiño que quere sair e se vas facer moita forza e fai así un... Sabedes que sería un aplauso, vamos a probar, sería así, mira. No, máis suave. Está fuerte. Está suave. Seguimos. A ver, 3 fuerte. 1, 2, 3. 1, 2, 3. E a última, 1, 2, 3. Bravo. Moi ben. Moi bons alumnos. Oi, estou pensando que vamos facer unha cousa. Ora que sabedes aplaudir ben, que xa estades licenciados no mundo do aplauso, o que vou facer é que me vou presentar a mí mesmo. Vou dicir, con todos vos, David Zamor. Entonces eu entro e vos aí flipades, xa facedes un aplauso espectacular. Que pasa? Hai un problema, que vos xa me vistes. Entonces necesito que actuedes un pouco, que poñades cara de sorpresa, vale? Tedes que poñer cara como se fora a primeira vez que me vedes. De, primeira vez. Incluso podes comentar cosas, en plan de, non me lo imaginaba tan gallego. Bueno, o que queirades vos, vale? O que vos veña a cabeza. Entonces, eu vou pa aquí non miredes, Hola, que tal? Vaya móvil raro que gastas, eso vale para chamar. Entón, eu poñome aquí sona o micro, aquí non sona. Perdón, digo, con todos vos, David Zamor!
Vale. Parad. De verdad, qué bonito. Gracias, de verdad, porque realmente parecía que era a primeira vez que me estaba vendo. Que falsos sodes todos. Vades todos para a Escuela de Interpretación. Bueno, estamos nunha xornada moi importante. Hoxe estás aprendendo moito. Hoxe espero que levedes un recordo moi bonito. Pero hai un problema, porque, claro, hoxe vades facer moitas fotos, vale? Hoxe vades facer moitas fotos de recuerdo. E a xente está facendo moi mal as fotos. Porque, que pasa? Hai unha cousa, cando lle deixamos o móvil a alguén para que nos faga unha foto, non sei por qué, cando queremos ter recuerdo, normalmente temos o don de deixarlle o móvil a persona máis inútil que hai en 200 metros a redonda. Vos de repente deixadelle o móvil aos vosos pais, ou un tío vos empeza, no, espera, salgo eu, no, bloqueouse. E cando che din eso, que che din, donde hai que darlle? Home, non sei, hai un botón con a cámara de fotos dibuixada dentro, proba, arrisca. Que o defeito, eu sabedes en que son experto? En selfies, porque teño un palo selfie incorporado e o brazo tamén non teño moi largo. Esto es como las películas de Disney, que tienen chistes para los padres también a veces, ¿sabes? Como tenéis que ir con los niños, pues, para mezclar. Ellos nos enteran e nos reímos todos. Bueno, entonces, o caso é que eu teño un brazo tan largo que eu cando fago selfies teño que doblalo, porque senón non se sabe de quen é esa persona de ao fondo. E sabedes que me pasa? Que a veces a xente pídese facer fotos conmigo e é moi bonito, porque eu vou facer o selfie e eu dixo, sí, traio o móvil, que xa fago o selfie porque xa vos dixen que eu son experto. E entonces, eu normalmente son máis alto que a outra persona. Entonces, o que fago? Agacharme un pouquiño para que esa persona non leve unha foto solo do meu peito. E sabedes que fai a outra persona automáticamente? Agacharse tamén outro pouquinho. Entonces eu vou agachando outro pouco máis para salir con él. E entonces él agachase máis. Oix, a veces acabamos así os dous tumbados, tomando sol. A foto mal, pero acabamos morenos os dous. Entonces, de todas maneiras, aquí vos non vos acordades porque son moi nodos, pero ahora os móviles teñen moita capacidade. Pero antes había unhas cámaras de fotos que tiñan un carrete que ti só podías facer 24 fotos. 24 na máis. Non había máis. Non había unha tarjeta de memoria, nada. Que aí sí que se aforraba, Aí aforrábase moito porque a mellor aí dicíanche na casa, Manolo, fai unha foto rapaz. E dicíache, espera a ver se temos outro e aproveitamos a foto algo máis, que tampouco hai por que tirala. Porque ahora, a ver, vamos a facer aquí unha enquisa. Levantad a man os que fagades unha foto e digades, outra por si acaso. Eu pregunto, por si acaso que? Si vamos a peor, salimos máis feos, somos máis vellos, ainda foras a casa, cambiaras a roupa ou algo, pero que che digo que ahora como sobran fotos, bueno, de todos os xeitos, para min hoxe é moi curioso estar aquí, porque vexo estes mozos, estas mozas, e espero que hoxe levedes un aprendizaje importante, porque vamos a preguntar unha cosa. Cantos de aquí sabedes que fumar é malo? Que levantedes a man. Todos aqueles que saibades que fumar é malo. Vale. Sabédelo todos. Pois xa verás ti como hai algún tonto, algunha tonta que fuma. Entonces, que temos que aprender disto? Que un non se pode fiar do que sabe un mesmo. Porque a veces, ainda sabendo as cousas, facémolas mal. Eu, claro, son máis vello que a vos, eu creíme noutra historia. E entonces, ora, a xente maior non sempre vos di, que os jóvenes de ora son moi malos. A que sempre vos lo din? E non, os rapaces de ora son de rapaces, as rapazas. Os malos se cadra fomos nós. E sempre vos din, antes era mellor. Non, mellor non era distinto. Aquí vos sabedes o que son as verbenas, as orquestas. Eso é o mellor que temos en Galicia. As verbenas, cando éramos nós pequenos, todos queríamos ser cantantes de orquesta, porque ademais o cantante de orquesta ten unha fala especial. Eles falan así con unha S líquida, ten unha S distinta a nós, é todo za, todo canta así orquesta, sabes? E é moi bonito. E que pasa? Que as orquestas hai que ter cuidado, porque unha orquesta como queira lavache o cerebro. E digo por se algún día vades a algunha festa e vos non sabíades isto, ou ven xente, nós normalmente os ser de Galicia estamos inmunizados, pero se ven alguén da fora, cuidado. Entonces, pouco preparedes, porque unha orquesta como queira lavache o cerebro. E se non mo credes, vou volo demostrar aquí nun minuto. Vámonos convertir todas e todos nunha orquesta, vale? Por un momento. Entonces, cando eu faga así ca man, teredes que berrar a palabra suave.
suave, vale? Cando faga así, suave. Se hai así algún maior que controla algo máis de orquesta, pode berrar suave. Aí xa cada un no nivel que se vexa, non se mancar, por favor. Entón, vamos facer unha proba. Sería 1, 2, 3. Perfecto, perfecto. Pois, mirade como a orquesta nos lava o cerebro, mirade como fai, que de repente xe dice, bueno, amigos, se hablamos así con un temita que dicen para todos, dicen, suavemente, bésame, que quiero sentirte un labio besándome otra vez. Bésame, bésame, bésame otra vez, que quiero sentirte un labio besándome otra vez. Suavemente, despacito, besa, besa, otro poquito. Vamos, queda claro que es suave ou non? No, que ahora vamos a salir de aquí, como haxe aquí un conductor de autobús, vai coller o autobús para casa e vai suave, suave. Ainda que non queira, que tamén daquelas parellas novas que volvían para casa, ya sabéis, lo de los mayores, lo de Disney, vale? Entonces, cuidado, que as orquestas a veces pasan o mal, porque hai orquestas que din, estos hoy van a flipar, pero hai cancións que non están tan claras, porque había un merengue, claro, que eles chegaban aos da orquesta e dicían, oxe, van a flipar. Entonces empezó, ¿qué hiciste usadora? ¿Qué hiciste usadora? ¿Qué hiciste usadora? ¿Qué hiciste usadora? Usadora, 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 abusadora, abusadora. ¿Cuántos abusadoras son? 20, 30, 40. Hai orquestas que están así desde o ano pasado esperando que haya acaba o gasoil, o grupo electrógeno. Quer dicir, non é fácil isto, cuidado como enganchades, cuidado co que respetades. De feito, un dos maiores problemas que teñen as orquestas, que vos sodes novos, pero claro, as orquestas principalmente nutrense de canciones del verano. E claro, todas as cancións do brao, sabedes que teñen un baile da canción do brao, que ahora ya con TikTok o dos bailes multiplicouse por 1000, non? Pero claro, hai orquestas que levan 20 anos tocando, 20 cancións do brao, son 20 bailes do brao. Que ti chegas á orquesta non che dá tempo a saludar a ninguén, nin ir pedir un refresco ao guarda comisión, nin nada. Ti chegas ali e está o da orquesta. Venga, vamos! Folón de lira, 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 folón de lira. Folón de lira. Ti, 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 ti. ¡Ey! ¡Ey! ¡Arriba no hace nada! Y abajito se siente. Sa, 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 Saturday night, Swiss, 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 Swiss. Ti chegas a casa e dixe tonai, que tal na verbena? E ti dis, quedoume lambada para septiembre. Non houve maneira de aproveitar todo. A todo isto, cantos de aquí tedes TikTok? Que levanten a man, todos que teñades TikTok. Vale. Ora eu vou facer unha maldá. Todos que teñades TikTok e teñades menos de 14 anos, ao chegar a casa, decidelle, díxome, papá, mamá, díxome David Amor, que sodes os mal pais, vale? Decidelle da miña parte. Da miña parte, No, porque está moi ben isto que vos contaron pola mañá, pero bueno, os que deberían de ter sentido son os vosos pais e as vosas nais. Porque eu, por exemplo, ahora fala moito dos pais, pero eu tive uns pais que, por exemplo, a min pola noite dicíame non durmas cas plantas na habitación que che quitan o oxígeno. Isto meus pais decíamos, non durmas cas plantas, que eu pensaba, eu tiña un rododendro ali na habitación, eu pensaba que o rododendro pola noite absorbía o oxígeno. Despois, a mellor, viñan 15 primos meus de Lugo e dormíamos todos xuntos, pero a planta non. A planta fuera, que a planta é a que che quita o oxígeno, non? Rododendro, sabedes o que é un rododendro? É unha planta moi bonita, a mellor está dele estudiando en ciencias naturales, non sei como se chama ahora. Non sabes cuál é o rododendro, pero non sabes onde vai o R, entón. É que eu sei que estou poñendo R's de máis. O que pasa é que eu, como non sei onde vai, poño de sobra cada un que utilice os que queira. Pasen moito como con carreras predrestres. Faceréis carreras predrestres nos vosos colegios? Eu carrera predestre tampouco sei, rododendro menos. Aquí que se vai dicir ben rododendro? Eu sei, eu tamén, é pola broma. Vou saber, o rododendro dixe... Ficus, era un ficus, eu tiña un ficus na habitación. Bueno, o caso que
a mí gustaría que teñades moita ilusión polo que fagades, que tratedes de ser boas personas, boas rapaces, que a veces vos equivocaredes, non teñades medo, e que se alguén lle gusta algo moito, que loite. Como vou loitar eu xa aquí, porque eu, non sei se sabedes que a miña ansia é cantar, xa vistes que bueno, tiño aquí moita ansia da orquesta, incluso eu cheguei a estar en Tu cara me suena, que dires, foiche ben, David? Bueno, regulín. Eu, para que vos fagades unha idea, fui a Tu cara me suena, e o primeiro día tive unha reunión así co profesor de canto, Arnau, que é un tipo moi grande, moi alto, un tipo catalán, e díxome, bueno, David, en que tono te gustaría cantar? Eu quedei así mirando e dixen, un tono familiar, tono amable, que este é para pasarlo bien. E o tipo reu, dixo, no, me refería a cuál é tu tono de voz. E dixo, sí, eu son barítono. E el corrixiu-me, el díxome, non, eres barítono. Non, eu son barítono. Eu fago varios tonos e a veces coincide co da canción. Xa che adianto que casi nunca. Bueno, para que vexades como foi o tema. Sabedes como é Tu cara me suena? Viste algunha vez? Sabedes que imitas a cantantes famosos e despois, cando o que gana, os cartos que gana van para unha asociación benéfica, para unha ONG, que ti previamente, a asociación xa sabe que é do teu equipo. Xa saben que se ti ganas os cartos van para ir para eles, non? Eu estaba ali ao final do programa, cando estás ali co pulsador, e estaba Manel Fuentes, o presentador, e díxome, bueno, David, que tal? E dixen, bueno. E dixo, pero que pasa? Mal, dice, Manel, para que te fagas unha idea, a miña ONG estáme enviando cartos, eles a min. Quer dicir, o tono non era moi bo. Pero eu, ainda así, hoxe aquí, gustaríame acabar cantando, pero gustaríame que todos e todas me acompañarades neste sono. Entón, eu vou empezar cantando aquí sentado, vale? Como triste, como melancólico, pero todo ben, pola canción, vale? Estou aquí. E entón, eu, en canto me levante, me gustaría que todos os que teñades móviles, que os saquedes cas pantallas encendidas cara a min, e fagades así, tedes os móviles, verdad? Eso é, como está facendo ali o compañeiro. Cuidado, cando me levante, cando me levante. Eso é. Primeiro sentado e cando me... Que saibades que isto me copiou a Panorama, E entón eu rematarei sendo o meu soño de cantante. Tedelos preparados? Empezo sentado abaixo e en canto me levante, eso é. Venga, vamos allá. Voume sentar aquí. E agora, para todas vós, para todos vós, o meu soño de ser cantante. Abaixo os móviles, compañeiro. Esta mañá eu quero mostrar moi de verdad agradecemento a vos por estar aquí. É para rir, madrugar moi cedo e así vos vexo aquí neste auditorio da Cidade da Cultura. Graciñas, non era fácil, por non quedar todos no mar. Vamos arriba, Pauli. No puedo negar que Dios no me llamó para cantar. Que máis dá se eu sou feliz? Hai que aguantar para rir, porque hoxe aquí, amigos, amigas, eu quero berrar canto de pena. Graciñas. Graciñas. Veña pa casa que veñen premios ahora. Acaba a pena estar calados,
Estivo moi ben David, que nos puxo todos en riba. Bueno, imos seguir agora co que nos queda o poquinho que nos queda aínda desta mañá. Por certo, antes de marchar...